A semana arrinca precisamente hoxe en Ourense con novos axustes nos autobuses urbanos. Desde que o Concello cambiou as rutas o pasado 16 de setembro, xa van coa quinta modificación. Os usuarios quéixanse tamén de que falta información nas paradas. Os últimos cambios nos autobuses urbanos de Ourense afectan 6 liñas de 16 e abranguen desde a ampliación de percorridos a modificación de horarios e incluso cambios nas paradas, como esta da Rúa Concello que se suprime. Teño vez co de digestivo para as 11:30 e levo unha hora aí na parada de abaixo e digo, vamos a ver se hai un taxi, pero nin taxis. Xa non chego á consulta. Aquí por la Alameda pasan menos que pasaban. Si quieres venir a la Plaza de Abastos ou algo así. Claro que estou da cuña, xa levo aquí media hora ou máis e ainda non veo ningún. Nas súas redes sociais o alcalde asegura que todos os cambios son de mellora, pero os usuarios custalles adaptarse. Sí, habrá que ir a la baixo. Hai un que sí que vai, pero vai dar volta por Que vergüenza, Dios, que vergüenza. Se ve que a xente non está contenta, pois que volva ao mismo, que poña como estaba. Unha das queixas máis recurrentes dos usuarios é a falta de información, incluídas as pantallas digitais que había nas paradas e que desde hai uns días apareceron tapadas con pegatinas de maneira que non se pode ver ningunha información. E chegabas e vías, pois faltan 5 minutos para tal sitio, faltan 5 minutos para outro, faltan 10, ven un autobús, ven outro. Sacaron os paneles digitales. A cambio, instalaron códigos QR, pero só informan das liñas, non do tempo de espera. No sale ni cuánto tarda ni nada, solo sale los buses y el recorrido que hace, nada más. Tamén se queixan os usuarios do cheos que van algúns autobuses. Un desastre, que poñamos autobús. Boa, non é que isto é un desastre. Tu ves? Que está a tope isto. Vai moita xente de pé? De pé, toda. Non hai sitio. Unha situación que se agrava, din, nas horas punta. Xa non collen, abren os que teñen que salir e o resto, pois déxano. Non se pode subir. Na parada, moitas veces non podemos subir, hai que esperar o seguinte. O alcalde da cidade cualifica os cambios de éxito rotundo e cifra entre un 2 e un 4% o incremento de viaxeiros desde que entrou en vigor o novo mapa.